Este ano Ribeira ten unha novidade, unha pista de xeo que xa poden desfrutar os veciños e os visitantes. Converterase nun dos atractivos do Nadal na comarca. O xoves tamén se puxo en funcionamento un dos novos atractivos que terá Ribeira neste Nadal, a pista de xeo, impulsada polo Grupo Fercosti e a Asociación de Empresarios Ribeirense. Trátase dunha aposta renovadora para facer estas datas máis entretidas para os máis pequenos, pero tamén para os adultos. Para que Ribeira disfrute e poda levar a cabo esta campaña de Navidad xunta co comercio, hostelería e restauración. Por outra parte, tampouco non quería pasar, porque xa na rueda de prensa se me pasou porque non estaba presente tanto o tema de Portos, porque tamén nese sentido quería agradecer ao presidente de Portos o fácil que nos fixo levar a cabo isto, tamén a Mariola, que tamén tuvo a súa parte, e como non, ao patrón maior, que tamén, gracias a él, pois estamos facendo, digamos, hoxe en día, disfrutar desta pista de Llela. E afirmou que 20 céntimos de cada entrada se doarán a Cáritas para colaborar cos afectados en Valencia pola Dina. Pensara en axudar un pouquiño a facer acopio, se queremos, non? Para poder botar unha man a xente que danificada, non? Pola Dana, se é algo moi importante. Mais que nada porque a emerxencia xa cubrimos de alguna forma, pero ahora faltanos pois todo o demais, que reconstruir, e iso non vai a ser fácil. Co cal, nese sentido, eu agradezo moito ese detalle. Ademais, iso axuda a sensibilización e educación, non? Que tamén é importante, non? A que todos un pouco traballamos nese senso. E logo despois, bueno, pois a UPA, calquer cousa que se fai en Ribeira, nos sempre nos interesa, pero isto ten un destinatario moi importante que son os nenos, non? Os nenos e nenas da parroquia, das parroquias. Entonces, nos queremos implicarnos desta maneira, queremos participar, estánnos dando axuda porque nos fan precio de grupo, e iso para nós é algo importante, é unha maneira tamén pois, de disfrutalo. A pista xa leva en funcionamento dende a tarde e noite do xoves e está a ter unha gran resposta. A afluencia foi moi positiva durante estes días de puente. Hubo unha afluencia bastante grande de todo o público en xeral, xente de aquí de Ribeira, tamén xente do contorno, nos municipios limítrofes, e moi ben, gracias a Dios, non podemos ter queixa de que a xente está contenta, é unha actividade que penso que vai ter unha boa aceptación ao largo da campaña de Navidad, e, bueno, a ver como vamos mirando como vai todos estes días. Estará máis dun mes, ata 12 de xaneiro, polo que se agarda que a xente de Ribeira e da comarca se acheguen para patinar. Hai unha iniciativa diferente á ciudadanía de Ribeira e aos rapaces que teñen un aliciente novo, claro. Estamos traballando con a Asociación de Empresarios, xunto con a empresa miña, estamos traballando mandándolle as ampas dos colegios circulares para que podan patinar en días non lectivos polas mañáns, que este a pista disponible para eles, e, bueno, estamos empezando xa a ter reservas de varios colexios, e, bueno, é unha cousa que, bueno, pois unha iniciativa para ir a mover os nenos polas mañáns en grupos e que podan patinar tranquilamente e que teñan acceso á pista pois a un precio máis barato. A idade mínima para poder patinar son os 5 anos e deberán ir acompañados por un adulto. E tamén trátase dunha pista inclusiva. Estivemos invitando a Ámbar e amigos e inauguraron esa pista, moi ben. Vamos a traer tamén estes días que virá de Italia uns aparatos adaptados para que podan patinar en silla de rodas. Estamos mirando que chegue de Italia ese material necesario para darlle que as persoas que teñan mobilidade reducida tamén podan intentar patinar. A entrada xeral está a 7 euros, pero hai opcións nas que o seu prezo é reducido. Acceso a patinar 30 minutos, os patíns, claro, por suposto que se lle dan, e depois hai os guantes son obligatorios, teñen a opción de traerlos da casa ou a opción de comprarlos en taquilla ao precio de 2 euros. Na inauguración da pista de xeo estivo tamén o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, quen destacou o poder de desenvolver esta iniciativa no municipio, na que tamén están implicados os concellos da Pobra do Caramiñal e de Porto do Son. Creemos que é unha iniciativa moi positiva, non só para o comercio de Ribeira, senón tamén de toda a contorna do noso concello, neste caso do concello de Porto do Son e da Pobra do Caramiñal. Estamos convencidos de que isto ten que ir a máis, temos que mancomunar este tipo de actividades para que entre os 4 concellos que conforman a comarca da Barbanza pois podamos ter un Nadal moitísimo máis grande. Incidir tamén, destacar
a importante achega económica que fai o Concello de Ribeira a este tipo de actividades. Directamente a Asociación de Empresarios 40.000 euros para a súa actividade de funcionamento ordinario, 5.000 euros máis para a campaña de Nadal. E afirmou que o Concello inviste neste Nadal máis de 250.000 euros en total, nos que se inclúen as actividades e a iluminación. O PP de Ribeira, pola súa banda, pide máis implicación do Goberno municipal. É unha mostra máis, dende logo, do pasotismo do Goberno municipal non sendo capaz de facer unha programación axeitada na que poder poñer unha pista de xeo que é o que demandaba a Asociación de Empresarios e, dende logo, aplaudimos que sexa a propia asociación a que teña a valentía e, como digo, o compromiso de poñer e sufragar unha pista de xeo para toda a veciñanza de Ribeira sin que o Concello de Ribeira teña posto ningún só euro para sacar adiante esta iniciativa. Proxecto impulsado tamén polo Grupo Fercosti e que ata o momento está a ter unha gran acollida. Que é unha iniciativa moi acertada. As pistas de hielo hoxe en día teñen un éxito moi grande en calquer punto da geografía española. Non cabe duda que, claro, son instalacións moi caras, fai falta un presuposto moi elevado para leválo a cabo, pero penso que a recompensa é o disfrute dos rapaces e da xente en general que teñan un aliciente diferente ao que normalmente había estes últimos anos.